gracias a todos e todas por asistiredes hoxe aquí a este acto público de Esquerda Unida. Acto no que se intentará explicar o mellor posible o porqué do non desta formación a reforma das pensións promovida polo goberno de Zapatero. Reforma que ataca o sistema público que actualmente está considerado como sostible, intentando que caiamos nas mans do capital privado. E reforma que nos deixa os novos e as mulleres nunha situación de gran incertidume de cara ao futuro, xa que moitos de nós probablemente non podamos chegar a cotizar o mínimo necesario para cobrar unha pensión digna na nosa xubilación. Por suposto, este non é o único problema que conleva esta reforma, pero para falarnos de todo isto, temos hoxe con nós a Rubén Pérez Correa, coordinador de Esquerda Unida en Vigo, membro do Consello Nacional de Esquerda Unida, membro do Comité Federal do Partido Comunista de España e executivo do Partido Comunista de Galicia. É delegado de Comisións Obreiras e é o actual candidato de Esquerda Unida ás próximas eleccións municipais no Concello de Vigo. Posteriormente á súa intervención abriremos un turno pechado de palabra para que poidades expresar as vosas opinións. Así que, sin máis dilación, deixo-vos con Rubén Pérez. Bueno, gracias a todos e todas por vir, sobre todo cando moitos de vos estades aquí polo boca a boca ou por unha otavilla que fomos quen, 5.000 otavillas que fomos quen de repartir, que creo que poucos partidos poden presumir de que os seus militantes repartan 3 días 5.000 otavillas nun tempo onde a política se fai profesional. Nos pensamos que aínda quedan espacios para a militancia, non? O que é certo que a propia otavilla tiñamos que xogar cunha realidade que é mentira, é dicir, non estamos ante unha reforma das pensións. O que anunciou o goberno despois do pacto, despois do acordo, é un pacto social. Pero non vamos a chamar de reforma das pensións, faremos un pouquiño un seguimento, porque o pacto social é unha excusa para esconder unha reforma das pensións, que logo veremos que é a parte jugosa e sustancial do asunto, non? É difícil para unha forza como a nosa, nesta tesitura, despois dunha folga xeral importantísima, chegar hasta ese encontro crucial, eu non digo que é circunstancial, senón crucial, en contorna do movimento sindical organizado, non? Por lo tanto, isto que estamos facéndose aquí, que explicar a ciudadanía por que votamos en contra no trámite parlamentario, por que estamos en contra tamén no trámite social, é dicir, non vamos simplemente a votar en contra nun parlamento, senón que vamos a explicar públicamente por que estamos en contra deste pacto social e deste acordo, sobre todo nunha tesitura en que a maior parte de membros dos sindicatos ou delegados sindicais, os nosos dirixentes non foron quen de explicarnos aínda hoxe en que consiste o pacto, nin foron capaces eles mesmos de argumentar se as modificacións sustanciais que conseguiron despois do proceso negociador son suficientemente fortes como para firmarlo. Tamén é certo que nós non imos a xogar a demagoxia, nin o decía a nosa coordinadora, non vamos a xogar tampouco de piquete entre sindicatos, non? Aquí é un culpable que un goberno, unha patronal e un sector bancario que dende anos, isto non é unha novedade, están intentando dinamitar o sistema público de pensións, que é un pouco o que queremos os intentar explicar, non? O pacto social, en realidade non é unha reforma das pensións, eles falan de pacto social, pero popularmente, como nos, a xente da PE, os traballadores estamos percibindo o tema, pois é unha reforma das pensións, non? Hai uns antecedentes claros, isto non aparece de repente na prensa, eu creo que nos descolocou a moitos cuadros sindicais, a moitos delegados, despois dunha folga xeral que un sindicato se plegara aos intereses do goberno, pero que sí é certo que durante o ano 2010 o goberno leva, como fai este goberno, onde fai a maior parte dos gobernos europeos, de mandar globos sonda en forma de, moitas veces, de anuncios, pero unha cousa que se dá moi ben ao goberno, aos gobernos europeos, sobre todo, cando é o tema das pensións, que é o alarmismo social. Eu entrei nesta organización no ano 95 e do que lembro naquel momento que se decía que no ano 2010 o sistema público de pensións iba a entrar en quiebra. Estamos no ano 2010, o sistema público non entrou en quiebra, sigue sendo un sistema solvente e sigue tendo un sistema con incrementos de cotizantes, non? Co cal, temos, sobre todo, que son datos que generalmente saen ou de consultoras privadas ou de estudos dos bancos. No ano 95, en concreto, o estudo no que se apoiaba o goberno era un estudio do BBVA, o cal tamén temos que entender que cando se fala de necesidade de reforma social tamén hai un interés
particular detrás que é importante, non? A ministra durante o ano, estes textos están nas hemerotecas, pois anunciaba o colapso primeiro para 2050, 2040, unha especie de apocalipsis que íbamos a vivir todos, e incluso amenazaba e xogaba con que se levábamos demasiado o gasto social nos puntos do PIB, pois chegaríamos ao 14% do PIB, como se fora unha gran desgracia, cando hai países europeos que están, hoxe en día, sen envellecemento de población, xa están no 14% do gasto do PIB, como é o caso de Italia, non? Para a miña xeración, eu creo que a primeira vez que os mozos falamos de pensións, unha vida falei da pensión, porque se nos quedaba moi longe, entón as pensións era algo do abuelo, e aquí non había nada, é a primeira vez que creo que os mozos temos que empezar a facer cálculos, e que os mozos temos que empezar a traballar e a entender o que é o sistema público de pensións, por unha cousa tan concreta, porque non é iso que se incorpora agora a xeración do baby boom, e que entón as pensións corren risco de ter solvencia, senón porque calqueira mozo, teño 33 anos, calqueira mozo, que fagamos cálculos da nosa vida laboral, da estabilidade laboral e das cotizacións e os salarios que levamos estes anos, as contas non dan por ningún lado. Pero tamén é certo que moita xente da nosa idade se fai esas contas e xa está suscribindo planes privados de pensións. É dicir, non é algo... Cando falamos de que os planes de pensión, de matrimonios, de familias, hai moitos mozos, con salarios incluso por debaixo do salario mínimo interprofesional, que están asumindo que non van a chegar ao sistema público de pensións e, por lo tanto, se empezan a suscribir plans privados de pensión. Sobre todo porque a banca, as entidades bancarias, incluída esta que está obligatoriamente nos cede isto, parece que un favor, pero que isto en realidad forma parte da obra social, e a obra social temos dereito a disfrutar a partidos e personas. A banca se está chamando, oye, mira con esta cousa, pois tú queres un rapaz novo e tal, non tes gasto, non estás casado, por que non suscribes un plan privado de pensións? Isto é unha realidade que está pasando aos traballadores deste país. Pero é certo que no ano 96, cando o Pacto de Toledo non é máis que pois, un intento parlamentario de evaluar como vai o sistema público de pensión. É curioso que o Pacto de Toledo é un documento, aquí ponemos o análisis de los problemas estructurales del sistema de seguridade social e papapá. Eso é unha proposta de CIU parlamentaria, e CIU é, curiosamente, o partido político que máis veces recurre á banca para justificar a súa política. No ano 96 xa estaba argumentando que non había un sistema mixto, que tiñamos que ter algún sistema que compensara os graves pérdidas de empreo ou os salarios moi baixos. O Pacto de Toledo tamén ten un desarrollo que implica que durante moitos anos, coa proposta de ir reformando pouco a pouco o sistema de pensións, o que había detrás tamén eran intereses privados que logo veremos. Hubo acordos sempre. Hubo sempre acordos en isto, é dicir, os sindicatos non acaban de firmar algo novo. No ano 96 pasaron o cálculo de 8 a 15 anos, no ano 2001, sobre todo, empezaron a modular a xubilación anticipada, o tema das reservas das de seguridade social, empezaron con esos temas. No ano 2006 empezaron tamén coas modificacións da xubilación parcial, porque xa lle preocupaba que había moita xente, sobre todo a partir das crisis nos anos 90, que se acollía a xubilación parcial. É dicir, hubo 3 reformas importantes do sistema público de pensión ata agora, non? Que pasa? Que en febreiro deste ano o goberno dá un paso máis para nós, quizáis o paso que nunca debe dar un goberno que segue de esquerdas, de facer proposta naqueles momentos a Comisión do Pacto de Toledo estaba reunida, por certo, o Pacto de Toledo, o único que está de acordo que non está de acordo en nada, eso é mentira, non hai acordo, calquera que leades o documento de acordo o documento de síntesis do Pacto de Toledo é interpretable de unha banda e de outra, a propia Comisión Redactora decía que non había acordo. Pero o goberno dá un órdago e fai unha proposta ao Pacto de Toledo. É a primeira vez que se empeza a falar do retraso de xubilación aos 67 anos. Aquelo que a Unión Europea, as directivas europeas estaban poniendo en riba da mesa, a primeira vez que un goberno o leva o Pacto de Toledo. Pero incluía, e nos parece tamén que quedou un pouco sotoboiche do que era a realidade, aparte de incluir o das 67 horas, incluía unha serie de incentivos fiscales aos empresarios que eran unhas auténticas barbaridades, como por exemplo, que a baixa laboral a pagar a Seguridade Social, que os empresarios prácticamente non tiveran ningún coste no caso das contingencias profesionais, no caso dunha baixa, no caso dunha enfermedade profesional, e que eso iba paulatinamente sendo asumido polo sistema público. Unha maneira tamén de que o sistema público non sea rentable é que o beneficio empresarial non tribute e que encima teñamos que pagar esa parte do beneficio empresarial. Unha empresa como Citroën que deu 1.400 millóns de euros de beneficio, pois en riba iba a haber un goberno que cada vez que tivera unha baixa, pois a parte que paga un empresario iba a pagar o sistema público de saúde, non? Co cal, eso tamén era importante, non? É certo que o goberno fixo unha proposta
moi rígida das 67 horas, dos 67 anos para a xubilación, pero esa proposta do goberno Pacto de Toledo incluía unha serie de aspectos moito máis trásicos, non? Daquela os sindicatos decían, esto o decía o noso secretario xeral, combatiremos con racionalidade e la firmeza las propuestas como la de retrasar la edad de jubilación. Logo veremos en que cambia, non? Incluso decía que o goberno era unha pandilla de aficionados que estaban facendo unha proposta deslavazada, eso naquel momento, non? Pero a realidade é que se sentan a negociar e que o 28 de xaneiro se chega a un acordo, non? O principal problema, que polo menos esa parte que o 33% do meu sindicato votou en contra deste acordo, que é o sector crítico e moita xente, eu creo que a traslación ás bases sindicais é moito maior deso, porque só hai que ver a enquisa do CIS, que máis do 70% da población está en contra deso. Eu non creo que do 1.200.000 afiliados que ten Comisiones Obreiras ese porcentaxe tampouco se dé, non? Eu creo que hai unha masa social sindical e unha masa social plural que está en contra deste acordo. En que se basan as forzas sindicais? Isto, por exemplo, un cuadro que está sacado da revista aquí de Galicia, o Sindicato Nacional de Comisiones Obreiras, que eles din que antes do acordo o que poñía o goberno en riba da mesa era moi tráxico, que despois do acordo eles conseguiron modular algunha das propostas, non? Todo eso é relativo, os que aquí hai moita xente que sabedes máis que eu en negociación sindical, ninguén vai co 25% a negociar, a xente vai co 250% para ir negociando baixando. Un goberno, cando se planta nunha mesa, sabe perfectamente que non vai a conseguir 41 anos de cotización, pero con 41 para conseguir precisamente 38 ou 35. Nos parece que non é justificable estas modificacións, que moitas delas tampouco as sabemos realmente, porque, como sabedes, eso foi unha negociación completamente hurtada entre sindicatos, patronal e goberno, e que incluso se filtraba interesadamente por parte dos medios de comunicación, das forzas sindicais ou incluso da propia patronal, que xogou un papel, ollo coa patronal, que parece que aquí saiu de rositas, todos nos falamos de que os sindicatos son vendidos e que o goberno é un traidor, pero a patronal xogou un papel importantísimo en todo isto, non? Metendo incluso o tema do tema das centrais nucleares, é dicir, tampouco sabemos ata que punto é certo o que se plantexa aquí. E máis, hai un nivel de desconocimiento aínda, que isto é unha fonte dun sindicato, e que di que co acordo está en 15 anos o acceso á xubilación, que mentira, está en 25. O sea, nin eles mesmos asumen o que está negociado, non? Por lo tanto, son suficientes estas modificacións para suscribir un acordo deste tipo? Nos temos claro que non, e o que queríamos mostrar como este acto é os argumentos sólidos ou os argumentos políticos que Esquerda Unida temos, non? Por que non é un acordo de pensións? Porque, según eles, é un pacto social que ten tres partes. O acceso ao documento foi dende o minuto 1, son 37 páxinas, son un nivel de inconcreción tan alto que ainda non sei, polo menos, ou a xente que lemos o texto, non sabe moi ben como se vai a concretar eso nunha realidade na negociación colectiva, na negociación das pensións, non o sabemos, eu creo que hai un limbo, non? Incluso o trámite parlamentario, se vichedes as intervencións, pois parecía un pase de modelos en vez de estar xogando co futuro das pensións deste país, non? Das tres partes, hai unhas partes que son literatura, como é o I+D, é o terceiro plan dun goberno no que aparece o fomento do I+D, o terceiro plan dun goberno no que aparece o fomento das enerxías renovables. Eso é literatura que ao final non se concreta. Por que decimos que o importante e o que sustrae aquí o problema é o acordo de pensións? Porque, sendo só un punto pequeno, de 1, 2, 3, 4, 5, 6 puntos máis os seus desenvolvementos, isto é suficientemente importante como para que unha forza sindical non suscriba cun goberno este tipo de acordo. O resto de cousas que logo veremos pois son literatura que non ten un plan juvenil de emprego. É o terceiro que vemos nun goberno, os jóvenes estamos nunha situación xa prácticamente de indigencia social comparativamente co resto de Europa, non? Españoles e gregos temos por enriba do 40% do paro juvenil, que son prácticamente hipotecar o futuro dunha xeración inteira. Por iso decimos que o aspecto central deste acordo é a parte de arriba. Aquí se dá un arco moi difícil, aparte, se meten moitísimos gráficos, moitísimos cuadros para despistar a xente, ábrese un arco, efectivamente, dende os 61 aos 67 anos. Pero a base de todo é que a xente que queira cobrar o 100% vai ter que cotizar 35 anos actuales a 38,5 e 37 para os que se xubilen os 67 anos. É dicir, hai un retraso evidente da idade de xubilación. Eso, que a xente pode pensar que como retrasamos mellor porque hai menos xente que cobra pensións, eso na mecánica
da distribución dos cómputos non é así. Non é así en ningún país de Europa, porque os cálculos e a pérdida de poder adquisitivo e as compensacións que fai o goberno da pérdida de poder adquisitivo das pensións vai regulando moitas desas cousas. E sobre todo, que isto para a miña xeración é demoledor, é que para poder cobrar unha pensión teremos que cotizar mínimo 25 anos. Eu sei, pola miña experiencia, ou a experiencia da xente que pasamos pola universidade, que entramos no mercado laboral moi tarde. Entramos moi tarde nos anos 90, pero entramos moito máis tarde, ou entraron moito máis tarde nos anos 2000 e nos anos 2010, no ano 2012. Por qué? Porque antes, pois posiblemente, co período universitario, pois sí podías acceder ao mercado laboral. Durante unha época, só co período universitario non valía absolutamente para, ou non aseguraba a entrada ao mercado laboral e había que complementalo con formación posgrado. Pero que agora nin siquiera a formación posgrado asegura a nosa xeración un acceso mínimamente democrático ou mínimamente digno ao mercado laboral. Co cal estamos vendo que hai xente de 30 e pico anos neste país, e moita máis das que parece, que non tivo aínda unha estabilidade laboral, ou polo menos que teña cotizado un ano seguido. Co cal, con un acceso ao mercado laboral de 30 anos, de 20 moitos anos, cotizar 25 anos, tal como están os contratos ou como está a situación laboral, é casi imposible. E incluso lle decimos ao goberno e aos sindicatos que coa reforma laboral actual incluso é máis difícil para os traballadores cotizar máis anos. Eso hai que verlo tamén. É certo que non hai, o acordo non vai ligado á reforma laboral, pero a reforma laboral ten uns condicionantes que van a aplicar de unha maneira moi importante tamén no resultado das cotizacións dos traballadores. A gran corte que está tendo a reforma laboral nesta cidade, o que estamos vendo a xente de Esquerda Unida, é que quen se está expulsando agora coa reforma laboral son os traballadores cualificados, que era máis difícil votalos anteriormente á reforma laboral. Un ingeniero, un oficial de segunda, un jefe de segunda no meu sector cometal, pois que ten un salario de 2.000 ou de 1.000 e pico euros, darlle 45 días e despedirlo era difícil, pero ahora con 20 días sí que é fácil. Co cal incluso esos sectores que tiñan unha posición ingenieros, estamos falando de ingenieros, estamos falando de personal cualificado, está sendo expulsado das empresas, automoción, empresas auxiliares técnicas que temos aquí no polígono de Valladares, están librando os peóns aos os votaron no ano 2009, 2010, porque non lle costaba nada. Pero están elevando eso, non? Co cal, esa xente que entrou moi tarde no mercado laboral, encima tamén está sendo expulsado do mercado laboral. Que logo se fan así propostas moi bonitas de que se vayan a Alemania, todo ese tipo de cousas que a veces dan ganas de algún de darlle unha colleja, non? Pois, está ben que unha población inteira de personas cualificadas se vaya do país, que preguntémonos que pasa en África, que perderon toda a súa población cualificada nos últimos 20 anos coa migración aos países do norte. Pois é un pouco o que nos preocupa, non? E logo que o plan de emprego juvenil non é un plan de emprego juvenil, é decir aos empresarios que contraten xóvenes menores de 30 anos ou persoas que levan moito tempo en situación de desemprego a cambio de que non paguen ninguna cotización social, que as cotizacións sociales son o que sustenta o sistema público de pensións. Co cal, estamos nun problema que quitamos que os empresarios paguen o sistema, os traballadores entran, pero como entramos con salarios de miseria, encima as cotizacións se reducen polos traballadores, que cada vez a cuantía salarial cada vez é peor, pero que arriba os empresarios, para as empresas de máis de 250 traballadores, se lle vai dar unha exención nas bonificacións do 75%. Nas pymes o 100%. Non entendemos, logo veremos un pouco tamén como é o fraude fiscal neste país, como pode ser que o 100% das pymes, por un novo xeito de contratar a un mozo, non vayan a pagar prácticamente ninguna cotización social. Para nós é un problema real o futuro do sistema de pensións. Os que non somos economistas teñen esa manía, os gobernos e as fundacións privadas, de bombardearnos a gráficos e datos. Cuantificar ou coller esos datos e filtralos, pois é moi difícil. Pero hai datos que son reais. Un, por exemplo, é o diñeiro que está no sistema público de pensións, en superávit. No ano peor de pérdida de emprego deste país, que foi no ano 2009, tivo un superávit de 8.500 millóns de euros. O Fondo de Garantía no ano 2010 está en 62.000 millóns de euros. É dicir, o sistema público de pensións a data de hoxe é perfectamente sostible sen necesidade de facer unha reforma a curto plazo. Isto tamén é unha das cousas na que incidiu o noso coordinador e foi a defensa que fixo Gaspar Llamazares no debate parlamentario. Incluso falábamos de Malthus, porque cando falan parece que é unha cousa super tráxica, aquí a xente de repente non vai ter pensións, vai ser un país, como non modifiquemos sigamos mantendo 8 ou 9%, é dicir, a tragicomedia que fixo este goberno para vender as forzas sindicais é unha parte importante da población,
Porque hai xente que defende eso, que ten a teoría de que como a xente vive máis, vai haber máis xente cobrando as pensións e menos cotizantes. Eso é relativo, é relativo. Expulsando 1 millón de migrantes como fixo o goberno español nos últimos anos tamén é máis difícil, ¿no? Pero eso, digamos que son globos sonda que manda un goberno e logo veremos tamén interesadamente como fan, ¿no? Gesta é o sindicato de inspectores de Facenda, non é un dato que decimos os comunistas, nin é un dato que decimos tal. Casi 1 de cada 4 euros deste país, que circulan por este país, é diñeiro negro, que non fiscaliza e non tributa. Un cálculo que facemos nós é que simplemente calculan prácticamente que é o 23% do Produto Interior Bruto. O gasto en pensións é o 8%. Pois o 23%, un equivalente ao 23% do Produto Interior Bruto, está circulando por aí, en manos de constructores, de promotores inmobiliarios, en manos do narcotráfico, en manos da trata de blancas, é dicir, eso circula por este país e non pasa absolutamente nada. Os propios inspectores de Facenda denuncian eso, ¿no? Pois simplemente, con que se perseguira un cuarto dese fraude fiscal, teríamos casi 6 puntos do PIB, que é o incremento que según eles vai haber entre este ano 2060 das pensións. Posiblemente a traslación económica non sexa así, pero un dato que non sempre decimos: perseguir o fraude fiscal é unha maneira tamén de aguantar esa subida que vai a ser real, esa subida de 6 puntos do PIB ou de 7 puntos do PIB que van a ser as pensións, ¿no? E o argumento é unha resposta ante o aumento da esperanza de vida. A esperanza de vida en España aumentou porque descendeu a mortalidade infantil. Os que estudiamos demografía humana na facultade, iso é así. Non é que a xente viva máis, porque non todo... A esperanza de vida aumenta 4 anos, pero non quere dicir que todos os españoles vivamos 4 anos máis. Incluso os de Madrid e Barcelona, co ceo contaminado que teñen, non creo que vivan tantos anos. As previsións non se poden facer en 10 anos vista. Todas as previsións demográficas que están utilizando os gobernos para facer unha cousa tan sinxela como o Plan Xeral de Vigo está feito cunha previsión demográfica que fallou en 3 anos. Porque decían, lembrádevos, porque hoxe estemos reunidos cun colexio que tiña un problema, falamos deso, decían que o incremento de Vigo iba a ser brutal nos 3 primeiros anos do Plan Xeral, que iban a facer falta 28.000 vivendas e incluso decrecemos, 2.500 habitantes menos censados ten esta cidade. É dicir, incluso as previsións cortas fallan en 2-3 anos, ¿no? Co cal un goberno non pode decir que, bueno, que a esperanza de vida vai a incrementarse. Esas son cousas moi relativas, ¿no? E sobre todo que no caso español o número importante non é os mozos ou adultos que hai por xubilado, senón o número de cotizantes ao sistema e que cotizamos e o importe das cotizacións. É dicir, o problema deste país son os salarios, é a cuantía das pensións, é algo, digamos, de diferencia de clase. É dicir, aquí seguimos tendo salarios baixos, as cotizacións son baixas. Eso é algo, unha relación causa-efecto, ¿no? E incluso o propio goberno, en 2030 verá 2,5 millóns de cotizantes, ¿no? Se a subida salarial é como nos últimos anos, os incrementos salariales, por certo, os máis baixos da OCDE, pero polo menos hai incremento salarial, somos un país que o beneficio empresarial creceu un 40% nos últimos anos, pero os salarios creceron un 6%. Eso non pasa en ningún outro país, pero aínda asumindo que somos un país que hai unha apropiación capitalista da plusvalía dos traballadores, aínda así, con un incremento do 6% que se mantivera este incremento salarial, pois se podría sustentar gran parte do sistema público de pensións. E incluso en tempo de crisis hai unha cousa que nos garante aos traballadores a subida salarial, que é a negociación colectiva. Eu estou no metal, estamos en crisis, unha situación perversa e moi mala, pero gracias a que, eu digo sempre públicamente, se queimaron 60 contenedores nesta cidade, os traballadores do metal cobramos un 4,25% máis este ano de subida salarial. A negociación colectiva tamén hai que pelear na rúa, porque vai asegurar tamén que as pensións sexan rentables no futuro, ¿no? Se firman convenios en cláusula de revisión salarial, como firman moitos sindicatos neste país, pois non estaremos nun problema serio, ¿no? Pero son cousas que aportan tamén ao sistema público de pensións. E logo reforza este acordo o sistema público de pensións. Dende o ano 95 a banca privada leva intentando dar zarpazos ao sistema público de pensións. Sempre o dixeron, a sanidade, o sistema público de pensións son os dous eixos onde pode haber máis negocio para a banca privada e para a súa inversión, que a banca privada, a súa inversión principal é a construcción. E sobre todo que isto un goberno, estos son informes que aparte están en internet, non é algo que inventemos nós, que vedes como dende o ano 96 levan dicindo que o sistema quiebra, e van cambiando a data. Se ven que lle queda moi mal, pois entón suben un ano, suben 10, van subindo, é como un xogo de bolsa, pero que é o que están dicindo que o sistema público hai que cargárselo, ¿no? E
que o goberno, porque eso tamén é ao día da Unión Europea, o que dá un sinal aos investidores, aos especuladores inmobiliarios, aos especuladores financieros de que o sistema, de que España é un país solvente, que somos capaces de doblegar os sindicatos, todo ese tipo de cousas son sinais que tamén dá o sistema, non? Por qué? Porque isto é un informe que fixo Pablo Fernández, que é un profesor do IES, da Universidade de Navarra, nada sospeitosa de marxismo-leninismo ni de nada, é dicir, o IES é de onde saen todos os estudios neoliberales e neoconservadores neste país, e fan un estudio sobre a rentabilidade dos fondos de pensións privados e din que non son rentables para un traballador un fondo privado de pensións, co tema das compensacións, pero que os bancos pretenden, isto din eles, simplemente, os bancos pretenden atraer máis inversores para ampliar sus beneficios. Cuestionar la solvencia del sistema de pensiones de seguridad social ayuda. Isto, o mensaxe que leva nos dando a banca de que o sistema, ou a banca, e unha parte importante dos apoios da banca, que curiosamente é un goberno que se di socialista, pois o que están dicindo é vamos a cuestionar o sistema público de pensións para justificar o gasto privado de pensións, non? Este é o KIF, que nos, a gran diversencia que temos co goberno. Cal é o gasto, se o gasto español en sistema de pensións é sostible ou non é sostible, non? Estos son datos que se fan do ano 2007, porque despois o goberno empezou a radiar outros datos, pero no 2007, cando ainda non estaba isto na liza, isto era o gasto do PIB, é dicir, no ano 2010, de 1.443.000 millóns de euros, o gasto en pensións suponía 8,9%. No ano 2060, con esta previsión, suporá o 14%. Pero que é certo, que é o dato que poñemos aquí, é que o resto do PIB ten un incremento do 175%. É dicir, o PIB español vai seguir crecendo, estos son datos do Banco de España, é dicir, o PIB español seguirá crecendo, pode que crezan as pensións, porque a población envejece, eso non o vamos a negar, pero cun crecemento do PIB, o que estamos a entrar é a redistribución da riqueza. E quen aporta ese 6%? Os traballadores ou os empresarios? As cotizacións do traballo, as cotizacións do capital. Ese é o gran debate que temos que afrontar neste país, non? Pasar do 8% actual ao 14% en 2040, eso non é perigoso. Simplemente o que hai que financiar ese 14%. Logo veremos, porque nós tamén temos propostas fiscais de como se ten que financiar ese sistema, non? Este é o gasto actual de pensións en Europa. Italia se está gastando o 14% cunha xubilación aos 60 anos. Francia está gastando o 13,3% cunha xubilación ao 59,3%. Estos son as medias de xubilación, non é a lei. España, coa media anterior do 73%, estábamos gastando aínda o 9%. Co cal, coa subida ao 67%, que ao final a media pode ser o 66 ou 65%, que estemos no 13 ou 14 non é perigoso. O problema que temos que ir a esas fontes de financiación do sistema público de pensión, non? É vergonzoso. O sea, o avance científico-técnico da humanidade a este país se lle serviu para que a xente se jubila a 67 anos. Cando en Francia pasan de 60 a 62 e se crea un conflito social forte, se crea un problema social. É dicir, aquí neste país parece que as cousas pasan sen que, como digo, sen pena nin gloria, pero é unha realidade. Esta, que tamén é un dato de gesta do sindicato de inspectores de Facenda, é a realidade das pensións deste país, que é o que o goberno non analiza. O 19% dos jubilados deste país están en risco de exclusión social, de pobreza extrema nos criterios de pobreza extrema da Unión Europea. Co cal, o dato principal é que encima as pensións, ou os que vamos a cobrar pensións, están por é dicir, un traballador cobra un 50% máis do que cobra un pensionista neste país. Isto non pasa en Europa. Vedes os promedios europeos son moito máis baixos. Pois aquí o poder adquisitivo dos pensionistas en riba moi baixo. Encima, vamos a ter que pelear, matarnos por chegar a unha pensión que encima vai ser unha pensión de miseria, non? E vamos a estar unha parte importante, un 20 ou un 19, nun sector prácticamente de exclusión social, non? Entón, eu, como que tamén creo que o importante é que participe todo o mundo, analizando o que puso o goberno, as forzas sindicais e a patronal en riba da mesa, nos seguimos defendendo unhas propostas que eran as mesmas propostas que defendíamos antes da reforma, porque precisamente sabíamos onde iban a concretar o problema, non? Públicamente eles din que hai que retrasar a edade de xubilación, que hai que crear novas formas, aí abren un arco de posibilidades para xubilarse, pero ao fin e ao cabo os traballadores de a pé, os curritos, se van a xubilar aos 67 anos, os que poidan chegar ao sistema público, non? Hai que perseguir o fraude fiscal neste país. O fraude fiscal é un sustento importante do sistema público.
Estos son datos da Axencia Tributaria. Este é un problema principal. Eles saben que hai 25.000 millóns de euros de deuda que ten, non digo quen, pero deuda contraída coa Seguridade Social. Eles din que o saben, pero que non hai mimbres, o Estado non pon mimbres para que esa deuda se consolide. E como se consolida? Facendo auditorías nas empresas, embargando contas ás empresas, embargando capitais aos empresarios, así se fai que a deuda, porque eu podo recoñecer que teño unha deuda contigo, pero con macho, como non xa pague 20 anos, a deuda va a estar aí. Isto é a principal denuncia. Se asumimos que hai fraude fiscal neste país, hai que poñer os mimbres para que o fraude fiscal se convirta en ingresos ao Estado, non? E quen defrauda neste país? O Instituto de Estudios Fiscais, que tampouco é sospeitoso de participar na Revolución de Outubro, pon un dato na súa página web do colectivos que defraudan habitualmente a Hacienda. Os empresarios son o 47% dos defraudadores do sistema tributario estatal e, curiosamente, os asalariados aínda están por debaixo da clase política. O 2% dos asalariados do cómputo general do defraude. Co cal, o pastel está claro. Quen está defraudando neste país? O sector empresarial. Donde ten que centrarse o debate? Pois en perseguir o fraude fiscal. Pero eso sí, a lei di que, claro, cando ti aceptas un traballo negro, eres tan culpable como empresario. Ti por aceptarlo, o empresario por ofertarlo. Eso é unha vergoña para unha xeración de mozos que estamos en situación precaria, decir que ahora somos culpables por aceptar traballos en precario. A situación realmente a que... Os propios técnicos de Facenda decían eso, 23% do PIB. No momento máis álxido da construción neste país era o 14% do PIB. Aportaba a este país o 14% do PIB. Se conseguíramos que o 23% do fraude fiscal fiscalizara, este país era o país máis rico de Europa. Ou polo menos tiñamos para darlle pensións a xente, bueno, para que foran todos a marinador unha vez ao mes. Pero o fraude fiscal tamén explica gran parte do que pasou neste país. A través do fraude fiscal se financiou gran parte do sector do ladrillo, a través do fraude fiscal a banca tamén fixo os seus pinitos no mundo da especulación, co cal perseguir o fraude fiscal, que non se persiga o fraude fiscal tamén é un interés político, porque saben que é un sustento importante da economía. Os propios membros de Gesta din que hai 800.000 traballadores que non están dados de alta a Seguridade Social. 800.000 traballadores cotizando e aportando ao sistema público de pensións modificarían radicalmente as contas e a caixa famosa das pensións. O problema é como se atalle eso. É unha proposta histórica de que hai que incorporar a muller ao mercado laboral neste país. Somos unha vergoña comparativamente con Europa, a incorporación da muller ao mercado laboral prácticamente cero, cando non unha parte importante non é que nin siquiera busca, porque xa está completamente fora do sistema público. Cando decimos incorporar a muller á población activa asalariada é porque a muller é o sector máis activo deste país. O sustento das familias, o sustento dos vellos, o cuidado das persoas dependentes as están asumindo as mulleres, pero eso non ten un retroceso salarial, non ten unha contraprestación salarial. Independentemente que neste acordo digan que se van a dar algunhas pinceladas como 9 meses por fillo, todo este tipo de cotización. Hai mulleres que levan 30 anos cuidando a un maior dependente e non fixeron absolutamente ninguna cotización. Co cal, incorporar esa parte decisiva da población española ao mercado laboral sería importante. Pero como se incorpora unha muller ao mercado laboral? Pois obviamente librando das cargas que están impedindo que esa muller acceda. Unha cousa é a gardería, o coste das garderías para un traballador medio desta cidade, cos salarios medios desta cidade, unha gardería privada, moitos traballadores non o poden asumir, están asumindo a crianza vía abuelos ou vía familiares. Conciliación, todo este tipo de cousas que levan anos, e a esquerda levamos anos dicindo, e o goberno dixo que iba a ser o seu gran caballo de Troia para cambiar o sistema laboral deste país, eso ten que estar. E unha vivenda digna a precios asequibles. Se a maior parte das familias dedican o 50 ou 60% ás hipotecas, pois temos un problema serio de acceso a un condicionante económico que facilite ese tipo de cousas. E as axudas familiares, por favor, en función da renta. Os 2.500 euros que me poden dar a min e yo poden dar o dono de Caixa Nova por ter un fillo, a esquerda, se algo aprendimos é que as axudas non son iguales para todos. Hai xente que non necesita unha axuda de 2.500 euros, é un problema serio. E sobre todo outra cousa que non se fala neste país, que hai un tope máximo de cotización. Así como pensamos que todo o mundo paga igual
O sistema público non é así. Hai un tope. As persoas que pagan para un salario, eso está legislado, 3.198 euros por 12 meses, que son 38.376, a partir de aí xa non cotizan máis. Nos pedimos abrir novos tramos do IRPF, porque aquí hai xente que gana 40, 50, 60.000 euros o ano que están cotizando con ese tope, non? Eliminar os topes máximos de cotización sería unha parte importante de que o sistema tamén se vaya nutrindo de novos ingresos, non? E a última proposta que nós tamén facemos é dicir, por que non se pode financiar o sistema de pensións cos impostos? Claro, cando aquí neste país hai a dereita ou incluso a esquerda dicindo vamos a quitar os impostos, a xente aplaude coas dúas orellas, pero a realidade é que os impostos son moitas veces os que garanten moitos servicios públicos. Poñemos o caso de Dinamarca, porque en Dinamarca dos seus orzamentos do Estado, ainda que non se dan das cotizacións laborais, unha parte importante vai a manter o sistema público de pensións, precisamente porque saben que a situación a xente cada vez é máis maior. É moito máis lóxico para unha persoa que teña un pouco de tiento se justificamos que dos orzamentos do Estado se pague a Casa Real ou se paga a Iglesia. Alguén pode justificar, como está facendo este goberno, que non se pode cos orzamentos do Estado financiar as pensións? Estamos financiando unha familia, por certo, moi prolífica, pero unha familia real cuns costes, estamos financiando unha Iglesia católica inoperante, quasi golpista, cos orzamentos do Estado. Por que non se pode financiar unha parte importante para complementar o sistema público de pensión? Co cal, o debate que nos queremos meter, precisamente, meter tamén nas forzas sindicais, porque eu, o digo abertamente, ainda non escoitei un dirixente do meu sindicato explicar o acordo, ou justificar. O único que din é exactamente igual o que di a patronal do sector da banca e aforro, que din que hai que reducir os cotizantes, hai que ampliar a edad laboral, eso le va dicindo a banca durante moitos anos. Eso din en Europa a Comisión Europea. Non é ninguna novedade, non? Nos que decimos é posible redefinir o sistema público de pensións en base ao criterio de que máis ten e o que máis aporte. Ese é un debate que está en riba da mesa, non? O que é certo é que nos van a intentar colar. Os bancos vivían ata agora das hipotecas. A principal actividade do banco non era ter un caixeiro automático ou estar que a nosa xubilación ou a pensión ou os ingresos eran ali. Eles vivían de facer un plus en venta de hipotecas, seguros de vida, todo este tipo de cousas. Coa caída do poder adquisitivo, coa caída da posibilidade de abrir hipotecas, o gran negocio da banca, non só aquí, a banca internacional é o que vive. En Estados Unidos a crisis das hipotecas é maior e o gran aporte e o que están argumentando as bancas agora para poñer do Estado cal é o seu poder adquisitivo, cales son os seus recursos, son os fondos privados de pensións. É dicir, empezarán a bombardear cos fondos privados de pensión. E a xente asumirá ese risco ou ese medo e empezará a suscribir planes privados de pensións. As empresas empezarán a ofertar dentro da nómina un plan privado de pensións. Hai que combatir iso. Nós temos un sistema público de pensións, hai que redefinancialo, hai que acabar con ese escaqueo sistemático dos empresarios do sistema público de pensións. Hoxe saía noticia de novo, o señor Ruiz Mateos, con o novo Arrumasa, sigue defraudando miles de millóns a Seguridade Social, pero parece que non pasa absolutamente nada. Miles de clubes de fútbol que deben cuartos importantísimos a Seguridade Social e non pasa absolutamente nada. É dicir, os fondos están aí. O que nos pedimos é que se saquen de onde realmente están, que é do fraude fiscal e da enajenación capitalista. É unha realidade que vivimos, non? Pensar, sobre todo en Galicia, coa situación que temos, cunha cantidade importante de rentas de pensións non contributivas, que este sistema axuda a asegurarnos a pensión no futuro, é ser moi iluso. Por lo tanto, nos esta postura estamos trasladando un movimento sindical por arriba e por abaixo, porque tamén temos que explicar a nosas empresas, porque por arriba é máis difícil, pero por abaixo moitas veces é onde é máis fácil colarlo, non? Pero o que queríamos explicarvos era que non nos enganen co sistema de ampliar, de que isto vai a ser unha población moi bella. Que pensamos? Que non van a volver os emigrantes nunca máis? Que os miles de emigrantes que se foron non van a volver? Que non vai a darse outra vez a necesidade de man de obra e vamos a ter que ir a buscar? Cando necesitemos ingenieros, os ingenieros que estamos mandando a Alemania van a volver ou teremos que ir a outros países a buscar cuadros cualificados para nosas industrias, sobre todo nunha dinámica? Decimos que vamos a fomentar o I+D, pero que eu sepa o I+D non o fan, por lo menos, os soldadores, os famos ingenieros, os famos técnicos. Eso funciona así. Alemania o I+D avanza porque hai unha personal cualificado nas súas empresas. Co cal ese debate queremos introducir tranquilo. Nós non imos a entrar en conflito coas organizacións sindicais, pero sí vamos a entrar en conflito co goberno, que puso isto en riba da mesa, non?
pero imos explicar aos sindicatos que por aquí non. Porque despois disto, posiblemente, o que está en riba da mesa, pois posiblemente sea outra vez modular a reforma laboral e, polo tanto, colarnos algunhas partes da reforma laboral. Por lo tanto, estos actos explicativos que buscamos unha maneira é tamén meter outro tipo de modulacións como pode ser a financiación, que parece que é un tema secundario, pero de onde sai os cuartos para o sistema público de pensións a veces é sorprendente. Entón, se vos parece, ainda que nós non somos especialistas nesto, algunha postura ou algunha explicación sobre a postura de Esquerda Unida, abrimos un turno que creo que vai ser o enriquecedor. Gracias.